A Comisión de Festas de San Pedro de Corón organizará o próximo domingo a sexta festa gastronómica da Paella. O evento terá lugar no Pazo de Vista Real en Vilanova. Ademais do produto estrela, haberá máis pratos e diferentes actividades para amenizar a xornada. O produto estrella é a paella, e logo teremos empanada, helado, habrá algún postre e tal, logo con café, teremos un trío que vai amenizar a velada, que é o trío Lembranza. A comisión ten preparados varios kilos de comida para servir a máis de 500 persoas. Dende o Concello colaboran con esta festa e agardan chegar a cifra de 600 pratos de paella. O ano pasado hubo máis de 500 persoas, nós este ano queremos chegar a 600 persoas aquí na festa. Nós o que queremos é que ese tipo de iniciativas que fan os das comisións de festas como a de San Pedro que vayan a máis. Nós o que estamos para apoiar ese tipo de iniciativas, ese tipo de festas gastronómicas que son moi importantes e que son, ao fin e ao cabo, que lle dá vida ao contorno, que lle dá vida a Vilanova, e iso para nós é fundamental, e sempre estaremos apoiando ese tipo de iniciativas que son moi importantes. O obxectivo do evento gastronómico é recaudar fondos para a festa de San Pedro de Corón que se celebrará o 28 e o 29 de xuño. A festa de San Pedro é o 28 e 29 de junio. Habrá o viernes actúa a Orquesta Rimo Xoven co trío Carmín. Teremos unha gran churrascada para todos os veciños e logo sábado facemos a misa campestre ás 7:30 da tarde e logo a festa está amenizada por Miramar e Anduriña. A festa gastronómica comezará a partir das 2 da tarde e non se prevé a súa finalización ata as 10 da noite.